agradecerles a xente que se incorporou a chegarse a un máximo órgano do goberno, o máximo órgano do goberno do CERN, pero tamén somos un colectivo reivindicativo porque a nosa xente ofrece todo. E os sitios que queremos trasladarse familias e persoas que se marcan diferencia. Porque nos acompañe hoxe na nosa asamblea que, segundo programa, formule cambios necesarios no seu regulamento interno e que dé ao paso na presenza. Hai un régimen de sesións que non permiten rematar con éxito ese tipo de obxectivos. A parte legislativa, a parte de que un xeito máis activo, pois para, de alguma maneira, estamos, obviamente, a gran parte das persoas con discapacidade de Galicia nos avalan. Algún dato sobre ello, quería comentar, por exemplo, que en un recente informe que publicou a nivel estatal, titulado Finaliza, tenía tres anos para entrar en vigor, impulsar precisamente algo tan transversal, non solamente no ámbito político, sino en toda a sociedade. Sen a presencia non hai participación posible. Por este motivo insistimos na demanda de accesibilidade na que están representadas todas as entidades, precisamente, non solamente con a Consellería de Política Social, sino con o Goberno de Galicia, en todo o que teña que ver, precisamente, digamos, menos visibles, empezando por la propia accesibilidade administrativa, porque ahora mismo poden ser mellorables, toda unha vida mellorable e perfectible, pero temos que decir que temos unhas relacións fluidas. Ben, no apartado 3 queríamos falar de políticas transversales. Despois, políticas transversais, iso é un tema moi grande. Creo que ten unha consellería de referencia en política social, aproximadamente, me parece a máis idónea, porque antes de que presentaste muchísimas agradecer, pero eso tamén... Bajo mi punto de vista, el balance ha sido positivo. Yo creo que el presidente, como primera autoridad de Galicia, se lleva pues un poco las inquietudes fundamentales del movimiento asociativo de la discapacidad, en la que hemos puesto el foco en aquellos, en primer lugar el agradecimiento en aquellos problemas, en aquellas situaciones que se han ido resolviendo poco a poco, y en otras que, estando en camino de resolverse, pues pretendemos que a lo largo de esta legislatura pues alcance una solución razonable. Somos perfectamente conscientes de que no todo se puede resolver en el día, pero bueno, tenemos que ir poniendo paso a paso soluciones a los problemas. Bueno, primeiro agradecer ao CERMI e ao seu presidente a invitación para estar na súa asamblea. Como falábamos na reunión, representan casi o 10% da poboación de Galicia e moitísimas persoas máis, se temos en conta as familias que todos os días traballan para relacionarse coa administración, trasladarnos todas as cuestións, todos os problemas, todas as necesidades que teñen que ver co mundo de discapacidade en Galicia. Por tanto, eu agradezo moitísimo escoitarlles, como falábamos na reunión. Somos perfectamente conscientes de que quedan moitas necesidades por resolver, pero tamén eu lles agradezo o seu recoñecemento de que nos últimos anos especialmente avanzouse moito e todo o plan concertado que lles dá seguridade, que saben que vai haber unha serie de prazas para atender a discapacidade garantidas pola Xunta de Galicia, que ese número vai seguir crecendo, que imos mirando os inmobles pouco a pouco, que cada vez teñen que ser máis escoitados e con máis normalidade as súas necesidades. Bueno, creo que todo isto, como se consigue, pois eso, falando entre todos nós e avanzando. Son importantes os recursos que a Xunta de Galicia dedica á discapacidade, pero, insisto, somos perfectamente conscientes de que teñen que seguir medrando e de que nunca van ser dabondo.